O Museo do Gravado de Artes exhibe este mes unha colección de gravados sobre artes de pesca dende o século XVII da Enciclopedia de Diderot e Lambert, publicados en 1780 e 1783, así como un libro de arte de aparellar. O Museo do Gravado de Artes acolle dende hoxe unha mostra de gravados en plancha de cobre de artes de pesca dende o século XVII ata a actualidade da Enciclopedia Francesa. Esta mañá foi inaugurada nun acto no que participaron o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, o vicepresidente da Fundación, Xavier Expósito, o director do Museo, Xoán Pastor Rodríguez, e os patróns maiores da Guiño, Ribeira e Rianxo. Nesta exposición pódense apreciar precisamente os gravados realizados en prancha de cobre da primeira edición dedicados ás diferentes artes de pesca, baseados nos debuxos de Goussier e gravados por Robert Bernard. Nunca se amosaron con tanto detalle e tanta exactitude as diferentes artes que o ser humano inventou durante séculos para tirar proveito dos produtos do mar. Logo, a Enciclopedia Francesa derivou na Enciclopedia Metódica, que por orde de materias apareceu en 167 volumes en 1832, enciclopedia da que na exposición se mostra o tomo correspondente aos peixes e á pesca. A exposición complétase con 63 gravados realizados en París en 1842 para a obra Arte de aparellar e maniobras dos buques, realizados por Duró, un gravador de moito prestixio na Francia do século XIX. Complementase a mostra coa primeira obra importante publicada en España sobre pesca que saiu do prelo entre 1791 e 1795 e editada por Sánchez Regar sobre as artes de pesca. Trátase dunha ocasión única para coñecer unha colección na que se representan máis de 90 artes e coa que dende a Fundación do Museo do Gravado quere facer unha homenaxe ao mundo mariñeiro de Ribeira. La gente que está hoy en esta exposición, evidentemente esta exposición, a los presidentes de las cofradías y gente del mar, es la primera exposición que se realiza en este museo dedicada al mar. ¿Entendéis? Creo que era importante que nosotros también mirásemos a Ribeira, siempre la hemos mirado, pero que también tuviésemos el gesto a este pueblo que vive del mar fundamentalmente, que vive de los pescadores y la fábrica de conservas y que tiene tanta significación a nivel nacional y a nivel mundial, pues que nosotros le dedicásemos evidentemente esta exposición tan fenomenal que son las artes de pesca desde el siglo XVII hasta nuestros días, ¿no? Me preguntaba antes Paco, qué pena que faltan dos grabados. Y dije, yo los he perseguido por todo el mundo y no los he conseguido de esta colección. Es difícil, porque estas colecciones están en museos, en pocos museos, fundamentalmente en Francia, y lo busqué hasta en la Biblioteca Nacional, y claro, ni la Biblioteca Nacional tiene estos libros que tenemos nosotros, ni estas exposiciones. O presidente da Federación Galega de Confrarías e patrón maior de Ribeira, Xosé Antonio Pérez, agradeceu a mostra e o convite ao acto. Para min, como presidente da Federación Galega de Cofradías, que estamos representando a todas as cofradías de toda Galicia, é un orgullo e un placer que me habéis invitado aquí a este mostreno. Principalmente daros as gracias porque con esta colección que temos aquí vai estar representando todo o que é a vida do nosa xente, da xente que vivimos do mar, de que sempre viveu do mar. Sin máis, eu penso que estas coleccións pasan dun país ao outro, dun sitio a outro, e vai reflejando un pouco máis e que a xente vai conocendo como era as artes de pesca, como se vivía, como se vive, e seguirá a perdurar no tempo, non? O alcalde de Ribeira e presidente da Fundación do Museo de Artes destacou que o museo tiña esta débeda a de facer unha referencia ao mundo do mar que agora se salda. Este é un museo que non só pode presumir de obra de insignes artistas, sino sobre todo de variadas temáticas, non? E creo que unha das que nos faltaba era precisamente o falar a través da exposición do que é o mundo do mar, a súa vida, a súa historia. Eu agradezco porque no pouco tempo que tuven a ocasión de ollear algunha destes gravados, a verdade é que é moi curiosa. Seguramente, tal como vai o mundo do mar, non pensedes que non teñamos que volver a algunha destas artes de pesca artesanales. É simplemente decir eso, non? Que disfrutedes
da obra, de que se continuarán pois facendo exposicións, non só para renombrar a eses artistas tan importantes que temos na colección do Museo do Gravado, sino tamén de temáticas tan relacionadas co noso mundo e ca nosa forma de vivir como é o mar, non? A colección integrada por máis dun centenar de estampas orixinais poderá visitarse ata o 7 de agosto.